Ola, nenos e nenas do Colexio dos Muiños. Vou-vos ler un conto que se titula A bruxa regañadentes. Como podedes ver aí na foto, vamos a ver. Había unha vez 3 irmáns que pasaban o día brincando nun lado para outro. Súa nai dicíalle sempre: non vaiades ao bosque. Alá no medio vive unha bruxa con dentes de ferro, que come os nenos e cos osos fai o valado que rodea a súa casa. Aquí vedes os nenos xogando no bosque e a súa nai na ventá. Un día, o irmán grande dixo: imos ao bosque, eu non lles teño medo ás bruxas. Eu tampouco, dixo o mediano, pero o pequeno, asustado, avisou: mamá dixo que non fósemos. Non sexas cagainas, burlouse o irmán grande, e alá marcharon. Alá van os 3 irmáns ao bosque. Andando, foron internándose naquel bosque enorme, oscuro e extraño. O vento asubiaba entre as polas, e as sombras facíanse cada vez máis longas. Os 3 empezaron a sentir medo, pero ningún sabía como volver a casa. Entón o pequeno dixo: subirei a unha árbore a ver se podo descubrir o camiño. Aquí vedes os 3 irmáns, pois con cara de medo, de moito medo. Desde o alto da árbore viu a luz dunha casa, alá ao lonxe. Baixou á presa e díxolle aos seus irmáns: esa debe de ser a casa da bruxa. Que vai ser? Dixo o irmán grande. Aínda falta moito para chegaremos ao medio do bosque. Imos. Aquí vedes a casa. Cando se achegaron á casa, unha muller asomou pola porta. Vinde, meus pobres, non teñades medo. O cheiriño da comida abriulles o apetito. Eu vou entrar, dixo o irmán grande. Eu tamén, dixo o mediano. Os dous maiores avanzaron confiados, pero ao pequeno aquela casa tiñalle malas trazas. Aquí vedes o debuxo dos dous irmáns querendo entrar na casa e o pequeno desconfiado. Que ben cheira, exclamou o mediano. Pasaredes aquí a noite, dixo a vella. Mañá levareivos á casa. O pequeno, mentras tanto, achegouse a unha gaiola que estaba enriba dun baúl. Para que é isto? A vella disimulando contestou: para encerrar cans extraviados, gatos abandonados e tal vez nenos perdidos, pensou o pequeno. Aquí vedes o neno pequeno asomándose a gaiola. Cando acabaron de cear, deitáronse os 3 nun cuarto. O grande axiña quedou dormido, o mediano tardou un pouco. O pequeno daba voltas e voltas, pero non podía pegar ollo. Entón viu a lúa, que iluminaba o bosque, a horta e o valado de osos, osos de pernas, osos de brazos, osos de nenos pequenos. De pronto, oíu que alguén se achegaba. Era a bruxa. Aquí tedes o neno pequeno mirando pola ventá a pila de osos. O pequeno meteuse na cama e tapouse. A bruxa entrou a modo e preguntou en voz baixa: hai alguén experto? Non se atreveu a dicir nin pío, pero a bruxa achegábase cada vez máis. E cando xa estiraba a man para retirar as sábanas, aquí vedes a bruxa ca man estirada, o pequeno asomou o nariz. Eu estou experto. E como non dormes? É que antes de deitarme, mamá sempre me dá un ovo frito. A vella, arrastrando os pés, saiu fungando. Un ovo frito? Traereiche ademais un anaco de pan para que fagas unhas sopas.
O pequeno comeu o ovo e deitouse, pero imposible dormir. Ao pouco, a bruxa volveu a preguntar: hai alguén experto? Eu. É que polas noites mamá tamén me dá figos pasos. E a vella Rosmando foi buscar os figos. Aquí tedes o neno co ovo e a vella sae fungando. O pequeno tremía co medo e outra vez apareceu a bruxa. Hai alguén experto? Eu. Pero que demo che pasa agora? É que miña nai sempre me trae auga do pozo nunha peneira. E despois de beber, durmo axiña. A vella botando pestes deu media volta. Cando se dobrou para coller a peneira, caeulle unha pastilla de sabón. Os meus obxectos máxicos, exclamou. Será mellor que os garde. Deixou o sabón, un peite e un coitelo e foi buscar auga. Aquí tendes os obxectos máxicos da bruxa. En canto, o pequeno oíu a vella saír, gritoulle aos seus irmáns: Espertade, esta é a casa da bruxa. Os irmáns abriron os ollos sobresaltados, pero antes de sair correndo o pequeno dixo: a bruxa deixou uns obxectos máxicos na cociña, vounos buscar. Aquí tendes os irmáns espertando e o pequeno vai correndo coller os obxectos da bruxa. A vella seguía no pozo, tentando encher a peneira. Cando viu os rapaces fuxindo á luz da lúa, botou a correr detrás deles, regañando os dentes. Aquí tendes a vella no pozo e os nenos correndo. A bruxa achegábase cada vez máis aos irmáns. Entón o pequeno dixo: tirarei o sabón, a ver se o pisa e cae escarranchada. Aquí tendes os nenos correndo, como vedes, e a bruxa moi enfadada, correndo detrás deles. O sabón caeu xusto diante da bruxa e converteuse nunha montaña de escuma. A bruxa picábanlle os ollos e cuspindo burbullas gritou: veredes cando vos pille. Aquí vedes a bruxa no medio da escuma. A bruxa volvía a chegarse rapidamente, entón o pequeno lanzoulle o peite. Que se lle espante na cabeza. O peite cravouse no chan e converteuse nunha tupida ringleira de árbores. A bruxa abriuse camiño, cerrando as árbores cos seus dentes de ferro e gritando: veredes cando vos pille. Aquí vedes a bruxa e os seus dentes de ferro. Cando xa a bruxa estaba a punto de atrapalos, o pequeno lanzoulle o que lle quedaba, o coitelo. Quen me dera que lle cortase un pé, dixo. O coitelo foi caer xusto diante da bruxa e abriu unha fenda longa e profunda, imposible de saltar. Os nenos non pararon de correr ata que saíron do bosque. E a bruxa, coa cabeza agacha e arrastrando os pés, foise para a casa e ali quedou, até que morreu de vella. E colorín colorado, este conto está rematado.